Iso é o que dicía o Partido Popular. Iso é o que dicían Carlos Negreira e Alberto Núñez Feijóo. Que todo iba ben, mentras o 25% da poboación da cidade da Coruña corría risco severo de pobreza. Pois iso, señores do Partido Popular, iso rematou. Iso rematou. Este mes vais a poñer en marcha nesta cidade a renta social municipal. E aquí, na Coruña, non vai haber ningún veciño que pase frío, que pase fame e que non poda ter unha vida digna como se merece calquera persoa. Así que aquí na Coruña dixémoslle que non, que na Coruña non. E agora decimos a decir que así, en Galicia, non. Que esa non é a Galicia que queremos.